A nova Asociación de Usuarios dos Pantaláns da Pobra do Caramiñal, presidida por Juan Miguel Iglesias, vende contratar a un novo empregado para usos varios, entre eles a vixiancia nas inmediacións, nas que se veñen producindo roubos nos últimos meses. E coa vaga de roubos que viña vendo de fai un par de anos para cá, pois montamos unha asociación sin ánimo de lucro. Temos unha cuota, tiñemos unha cuota para vixiancia, ahora temos unha cuota para usos varios. Temos unha persona que se encarga de usos varios, tanto se amarrar, como achicar, como mirar que as vacacións non entropecen ca outras, e de paso, pois, botón a man en outros menesteres. A cota para os usuarios é de 20 euros ao mes. Juan Miguel asegura que se trata dun prezo razoable. Sí, a ver, temos problemas porque hai moita xente que, co conto de que vigilan a do lado, pois dirá, xa vigilaban a miña, entonces non entran na asociación. Eu non sei se prefieren que lle roube un día, porque solamente un día de roubo xa che supón miles de euros, a ter que pagar unha cuota que son 20 euros ao mes, que non sale che a 75 euros ao día. Cada un fai cos cartos o que quere, eu xa o dixen sempre, cada un é dono da súa casa, pero...